Este vindeiro domingo, o Municipal da Alta acollerá a 45 edición do Trofeo Conde de Fenosa, unha das competicións estivais de fútbol máis enlleiras das que se celebran na comarca. Nesta ocasión, os equipos que disputarán este encontro serán o club anfitrión, o Puebla Fútbol Club, que milita na categoría de regional preferente no Grupo Norte, e o Coruxo Fútbol Club, equipo que xoga na segunda división B. Un motivo moi importante este trofeo, a 45 edición, é máis que a calidad e que a categoría do Coruxo. Un equipo que milita na segunda B, e, bueno, que dada a miña relación co presidente, desde o primer momento que yo propuxen, pois fixo todo o posible para que o club estuvera aquí. Esperemos que sea un acontecemento importante para todo o concello, para todo o fútbol do Barbanza. Esperamos que a xente acuda o domingo día 11 ás 7 da tarde no campo da Alta. O Puebla chega a este partido con moita ilusión, despois de quedar eliminado en cuartos de final da Copa Deputación. Nesta ocasión enfrontarase a un rival a priori superior, como é o Coruxo. O encontro arrancará ás 7 da tarde.